As naves da cooperativa ICO situadas en Sobreira, Carballedo e Taboada pecharán mañá xoves as súas portas en solidariedade durante a movilización en defensa do sector lácteo. A manifestación dará comezo na Alameda de Chantada ás 11:30 e finalizará unha hora máis tarde na Praza do Concello. Unións agrarias, xóvenes agricultores e o Sindicato Labrego Galego animan a partidos políticos, asociacións empresariais e todo tipo de colectivos a sumarse á protesta, xa que directa ou indirectamente afecta a todos. No caso de ICOS, a repercusión da crise do leite é evidente. Como empresa vinculada especialmente co sector, pois é unha das que máis prexudicadas está vendo en línea co que están pasando nestes momentos os seus socios, os gandeiros. A primeira da mañán abrirmos un momentiño para que a xente poda facer as súas cousas, pero desde as 11 hasta as 2 da tarde cerraremos en apoio á manifestación que hai convocada. Os motivos, eu penso que a das manifestacións que leva habido é unha das situacións máis críticas pola que está pasando o sector, tanto por a subida moi fuerte dos precios dos concentrados como por a baixada do precio da leite. Ninguén sabe cal será a repercusión que terá a manifestación, pero o que está claro é que se precisa unha solución urxente. Quen ten poder de decisión ten que saber que o campo neste momento está agonizando e que algunha decisión ou algunha medida hai que tomar. Non só ICOS amosará o seu apoio ao sector gandeiro con este xesto. Tamén está previsto que se solidaricen durante a movilización varios empresarios durante o percorrido da manifestación co peche das súas portas.